San Valentín está a volta da esquina e xa se nota na hostalería. A tan só unha semana da celebración, moitos restaurantes teñen as reservas case completo, preparándose así para unha data moi sinalada. Apenas queda unha semana para a celebración de San Valentín e os restaurantes xa encaran esas datas con reservas case completas. A maioría das mesas están ocupadas por parellas e quedan xa poucas prazas dispoñibles en moitos establecementos. Pois a verdad que moi ben. Como a todos os anos, a verdade, San Valentín sempre é un día especial, iso que este ano ao cadrar co Entroido, bueno, temos aí dúas fechas pisadas, pero ben, moi ben. Creo que nos queda algunha mesiña que sempre guardamos para a última hora, pero en principio vamos estar completos. Con motivo da ocasión, moitos restaurantes preparan menús especiais para celebrar o Día do Amor. Temos un menú con 5 aperitivos, cun entrante e con carne nunca pode faltar. No menú que para o día de San Valentín, de primeiro temos uns langostinos feitos a nosa maneira, que van xa sin piel, con unha salsa diferente, e unhas tamburiñas. E depois de segundo, pois teñen codillo ou bacalao a portuguesa. E de poste, pois temos un tiramisú con fresas en corazón. Dende o sector explican que San Valentín é unha data especialmente significativa cada ano, cun aumento notable da actividade na hostalería. Sí, cada vez pois o sábado pola noite, pois este ano como cadran sábado, pois moito mellor. Cando é por semana, pois o mellor sigue un jueves, pois fan un viernes pola noite, pero este ano como cadran sábado xa hai parexiñas, sabes? Pois, ahora mesmo igual temos 10-12 parexas xa, pois que son 24 personas, que este é un menú especial para eles. É unha fecha sinalada, unha fecha buscada e a xente, pois, incluso sole repetir dun ano para outro. Este ano, ademais, a coincidencia co Entroido está a reforzar máis a demanda, xa que moitas persoas aproveitan estas celebracións para sair a cear e a festexar fora da casa. Este ano un pouco diferente, porque este ano cadra xusto co carnaval e xa temos mesas preparadas para facer cocido, así que vai ser un ano diferente. Temos a suerte que temos 2 salóns diferentes, un salón deixaremoslo preparado para a noite de San Valentín con un DJ e outro salón pois, con outro DJ para o tema do cocido. Porque en carnaval pois, todo o mundo quere comer cocido, é algo simbólico aquí nesta zona. Os hostaleiros recomendan facer as reservas con antelación para evitar quedarse en mesa nunha das fins de semana máis fortes do ano.